Hola, bons días. Estamos aquí con Juanjo, un bombeiro que nos vai responder a unhas preguntas. Bueno, eu non son bombeiro, son traballador forestal. Os bombeiros son os de cidade. Mira, eu levo traballando 3 anos de peón antes de acabar a carreira. Cando matei a carreira, empecé a traballar nunha empresa na que estive con 7 anos, 7 anos traballando en prevención e extinción de incendios forestais. Cal foi o peor incendio que viches? Bueno, o peor incendio que vin probablemente foi no 2005 en Ponteareas, na zona de Ponteareas. Foi un incendio, bueno, o máis grande que vin e o máis perigoso. Poderías recomendarnos algunhas medidas para prever os incendios? Bueno, para a prevención, mira, vos podo dicir que é o que debe facer, o que podedes facer no caso de que un día dando un paseo polo monte, pois vos topedes no medio dun incendio, que é o que tedes que facer. Pois o que hai que facer é sempre tentar ir a unha pista forestal, o máis rapidamente posible a unha pista, e intentar sempre baixar a monte, nunca de escapar do lume subindo por unha pista hacia monte, hacia arriba. Sempre hai que intentar rodealo e sempre hacia baixo, buscar unha poboación, unha cercana e refugiarnos ali. O que non podemos nunca é chegar a estar o suficientemente cerca do lume como para desorientarnos. O fume fai que a xente se desoriente, entón temos que escapar do fume primeiro e sempre quedamos con eso hacia baixo, nunca hacia arriba. O lume sempre vai hacia arriba, sempre vai andar máis rápido que nós, sempre. Igual nós temos que ir sempre hacia baixo, intentar rodear. A que te dedicas ti nos incendios? Pois mira, eu empecé, xa vos dixen, como peón. Empecé, digamos, apagando os incendios desde terra. Despois pasei a unha brigada de transportada. Eu era parte da brigada, era tamén peón. Despois, cando acabei a carreira, fixeme técnico e estive de técnico dunha brigada de transportada. En Lomba, estive en Toén, unha vez en Sillera tamén. E o que facía era, digamos, dirixir unha brigada, non? Dentro do helicóptero. E agora, nestes últimos 5 anos, o que estaba a facer era coordinar os medios aéreos. Saíamos nun helicóptero ou nun avión, depende, imos aos incendios onde xa hai medios aéreos traballando, e facemos unha especie de traballo como de controlador aéreo que farían nun aeroporto, pero no incendio. Nos o que intentamos sempre manter as normas de seguridade para os avións e darlles as entradas e saídas nos incendios. É dicir, decidimos quen é o que ten que facer a pasada e cando ten que facela e onde. Sempre intentando manter as normas de seguridade. É moi perigoso xuntarse moitos medios aéreos nun incendio e é necesario esa labor de coordinación. Onde soe haber máis incendios? Para o interior ou na costa? Bueno, eso é discutible. Sempre se di que Ourense é a provincia, non? Incendios forestais. É cíclico, é dicir, por exemplo, no ano 2006 foi típicos incendios moi importantes en Coruña e Pontevedra, e, sin embargo, en Ourense xa non estivo máis tranquilo. Normalmente se producen máis incendios no interior. Que sucede? Que no interior se fala menos deles, porque hai menos xente. Cando hai un incendio aquí en Cambados, ou hai un incendio nas zonas costeiras, onde hai moita poboación, normalmente están moito máis entendidos desde o punto de vista da prensa, porque normalmente os incendios máis importantes e máis numerosos son no interior. Pasa que se sabe menos deles, porque non hai tanta xente. Pois moitas grazas por esta charla que nos deches e intentaremos aproveitar os consellos. Moi ben, moitas gracias a vos. Hasta cando quirades. Como pasa o lume por debaixo das terras e por debaixo da terra non hai oxígeno? Hai oxígeno. Sí. Hai a combustión, mira, normalmente cando hai moito oxígeno, a combustión é moi rápida, que son as lamparadas, pero cando hai pouquinho oxígeno, a combustión faise moi lentamente. Hai oxígeno. Se vaise consumindo moi pouquinho a pouco, pero vaise consumindo ao fin e ao cabo. Sí que hai oxígeno debaixo da terra. É dicir, sobre todo onde hai máis materia orgánica. Normalmente os montes que eu falaba antes de mimosas, de acacias, a acacia o que fai é perder a folla e vai quedando un mantillo no chan, moi esponsoso.
no medio hai moito aire, vai pouco a pouco vai ardendo. Sí que hai. Se falla es una descarga. Fallamos. Mira, fallase moitas. Realmente os pilotos que temos aquí o normal é que sean moi bons, teñen moita experiencia. Damos conta que Galicia é a comunidade de Europa con maior número de incendios de todo, digo de Europa, e non máis debo dicir do mundo, porque, en Australia e en Canadá tamén teñen en Estados Unidos, en California, sobre todo. Pero, temos moi bons pilotos. Se falla a descarga, poden pasar dúas cousas. Ou tres. Primeiro, que a descarga se vaya para a zona do queimado, onde se está queimado, o cual non ten ninguna consecuencia para ninguén. Que a descarga se vaya para a zona, digamos, un poquinho máis verde, que todavía está por arder, o cual nos sirve unha descarga que non é boa, pero tampouco é mala, porque o volume cando chega aí vai estar mollado. Ou que a descarga non cae encima de nós, que tamén nos pode pasar bastante a menudo. Normalmente as normas de seguridade din que cando quites o medio aéreo, que seña, o helicóptero, o avión, o hidroavión, o avión de carga, que seña, a menos de un minuto, o avión ou coordinación, que sempre fago coordinación de medios aéreos, temos que avisar a xente que está en terra. Foca do sur en pasada. Entón, todo o personal de terra ten que escutar. Foca do sur en pasada. E a xente ten que aparcar. Da liña do lume. Deixar que faga descarga o avión ou medio aéreo, que seña, e despois meterse a pagar, a rematar ese incendio. Mirade, hai accidentes. Cando tes unha descarga de 5.000 litros ou de 1.500 litros, como vimos o helicóptero que levaba aí, e se pega a 80, 90 km por hora, faiche dano. Aí nós temos accidentes que xente que estuvo de baixa moito tempo. Un compañeiro meu, un técnico, que recibiu a descarga dun foca de 5.000 litros e o levantou casi 15 metros e o foi espetar contra unha pedra. Estuvo de baixa casi un ano pico. Son accidentes que nós temos que asumir no noso traballo. O normal é que te separes, pero ás veces é que nin escoitas o medio aéreo, nin escoitas o aviso. Por qué? Porque estás aí no medio dun incendio apagando, e a veces os lumes, o medio aéreo ven detrás dunha montaña, e cando temos en riba xa moi tarde, prácticamente te das contas. Pero normalmente non suele pasar. ¿Alguna vez se os ha escapado un foco secundario y ha quemado más de una hectárea? Moitas veces, xa vos dixen, sobre todo certas especies como o eucalipto, sobre todo, o eucalipto é moi típico que vaya a haber un foco secundario. Que pasa? Normalmente, por exemplo, medio do que vou o avión de coordinación, o helicóptero de coordinación, depende, estamos moi altos, estamos dando vueltas alrededor do incendio a moita altura. Estamos vendo o resto de medios aéreos como están traballando. Cando hai un foco secundario, é o que vos decía antes, que chega alguén por terra rapidamente a apagarlo, a non ser que este moi cerca, pode ser, pois mandamos xente por terra. Pero se está moi longe, tardaría moito en chegar, que facemos? Desviar os medios aéreos que están facendo un traballo, por exemplo, de fora, desviamos os medios aéreos a apagar ese foco secundario primeiro. Entende? Si non somos capaces de apagar o foco secundario, entón temos que sacar a todo o personal de extinción que estaba no foco principal e volver a plantear o incendio de outro xeito distinto. Non podemos, decir, se temos moitos focos secundarios, temos que atender primeiro o foco secundario, porque senón estaríamos perdendo tempo. Normalmente se desvían medios aéreos estes focos secundarios para que o apaguen rapidamente. Cando é pequeniño, apágase cunha descarga. ¿Alguna vez os han pillado dos incendios? Sí. Mirade, cando hai moito, aquí en Galicia, aparte de que temos moitos incendios, o gran problema que temos é que os incendios moitos casos son simultáneos. Porque se nós tiveramos un incendio ou dos incendios por distrito ao día non habría problema. O problema é cando temos 20 ou 30 incendios nun mesmo distrito. E os temos simultáneos, todos a vez. Entón, claro, moitas veces estás apagando un incendio, está un equipo apagando un incendio, están concentrados a apagar ese incendio. Hai outro incendio que non está atendendo ninguén, ou que está atendendo outro equipo. E ás veces, cando se fan moi grandes, pues leva esta sorpresa de que se chegan a xuntar os incendios. E ti estás ali no medio.
O sea, é sempre ter a precaución de sempre ter unha saída, unha ruta de escape prevista para o caso no que suceda ese tipo de cousas. Pero sí, é bastante habitual, vaya. Cal debe ter o traxe do bombeiro, o indispensable que ten que ter para unha extinción? Non vou permitirse. Sigue pasando por aí. ¿Queres investigar? Yo. Cuidado, como voy a enseñar. Está usado. Puede ver que cheira, a que cheira es. Cinzas, a fume, Está usado, o sea, non é... Paco, é verdad que te vas a vestir de bombeiro? Sí. Eu levo, esto non lle vou a dar porque isto está sudado por min e demais, espera, eu levo isto tamén por dentro, que é un cubre, é un verdugo que chamamos, vale? É importante poñer cantas máis capas entre ti e o lume, máis aguantas o calor, vale? Canta máis capas poñer, eu sempre levo isto, non vou a poñer porque está de babao de min e todo. Pero mirade, nós cando vamos ao incendio, terías que levar o que é o arnés, ves? Y así tapado, coas gafas. ¿Ves? Así como vamos a apagar o lume. Por qué? Temos que poñer cousas polo medio entre nós e o lume para que non che quite moito calor. Ahora, nós non podemos ir vestidos como van os bombeiros de cidade. Por qué? Porque nós temos que patear moito monte. Un equipo dun bombeiro forestal, dun bombeiro de cidade pesa a mellor de 20 a 30 kilos. E además, nós temos que ter sensación de calor, porque se non nos poñemos un traxe de bombeiro, primeiro, non nos moveríamos. Andaríamos así, a horas estaríamos reventados. E además non teríamos a percepción do calor. E temos que ter percepción do calor para saber se estamos en perigo ou non estamos en perigo. Estes traxes, vou enseñar outro dos traxes, a ver se este te cabe. Moi ben. Os quería enseñar no que, mirade. A ver se vos lo enseño. Mirade, aí está. Vedes isto de aquí? Vedes como está este traxe? Este traxe está queimado. Eu este día queimeime. É dicir, isto non arde. Eu meto lume. Es la leche. Podo meterlle lume o traxe, que arder o que arder non arde. Que pasa? Que se queima. Non solta la parada, ves que non solta la parada, pero queimar se queima. Hay tiempo en los ojos. Vente a ayudar. O cual, o calor para dentro pasa. Paco, Este sería un traxe ignífugo, vale? Non arde, pero sí que pasa calor. Pois, que máis levamos? Botas? Sí, saca, que estás aí asfixiado, non? Non estou, Estou asfixiado. Mira, se o casco... Mirad, a roupa ignífugo. Cheira café. Como levamos? Botas, sabes, botas de caña alta, preparadas para aguantar a brasa. Vale? Esto aguanta brasa, non se queima esta bota. ¿Qué más? Por salte una chispa y arde todo. Llevamos un cinturón donde levamos normalmente una valla. Esto es muy importante para nosotros. Te vas siempre agua al lume, porque en el momento que te quedas deshidratado, un lume, apagándonos un lume, puedes aguantar sin agua una hora. Ahora que no tienes agua, quedas inservible, vaya, non sirves para nada, es un estorbo. Hai que levar sempre agua. Logo levamos tamén, que nos dá un botiquín, vale? E date conta que estás no monte, no medio do monte, perdido no medio da nada. Se che pasa calquera cousa, van a tardar en ir a buscarte. Temos que levar un botiquín, vale? Levamos tamén unha mascarilla, que a mascarilla non é para traballar con ela posta,
mascarilla desta, que vamos. Non é para traballar como a posta apagando o lume, é para, no momento que nos colle, nos rodea o fume e o lume, pos a mascarilla para non respirar tanto fume e marchas. É para escapar, máis que para traballar. Vale? A nós moitas veces cambio o aire e venche todo o fume en riba e de repente queda así como que vamos. Además o fume é moi malo. Quedas podes echar a desmayar, ¿vale? Basta. Despois levamos unhas luvas que non sei onde as puxo. Non sei onde faltaban no coche. Uns guantes, vale? Que tamén, bueno, pues son ignífugos. Non a cousinha máis? Unha pregunta máis. Vale. Cal foi o incendio máis largo no que estiveches? Máis tempo? Sí. Mira, o que máis tempo estivemos apagando incendios que eu recorde foi en Cenge, Ourense. Foi un incendio en Acacia. Estivemos, eu daquela estaba de técnico de brigada e transportaba no helicóptero de Toén, que está ali moi cerquiña, bueno, cerquiña en helicóptero, claro, a uns 15 minutos en helicóptero desde a base hasta o incendio. E sempre eran, o primeiro que chamaban para ese incendio éramos nós, que era o medio que estaba máis cerca, non? Máis cerca ao medio aéreo. Estivemos apagando ese lume casi unha semana e pico, 8 días. 8 días apagando. Que pasa? Que é un lume que iba polo chan, ardendo. E de repente, pois, salía a superficie. Empezaban a arder os árboles outra vez. Non? Que pasou? Claro, íamos a apagar, apagábamos rápido, volvíamos a base, despois volvían a chamar, apagábamos, volvíamos, ata que hubo un asente forestal, que son os que mandan aquí en Galicia, en Institución de Incendios Forestais, son os asentes forestais, que dixo, mira, eu non quero máis medios aéreos neste incendio, eu que quero unha pala, un bulldozer. Fixe un corte de bulldozer por un lado do incendio, fixe outro corte de bulldozer por outro lado do incendio, hasta o río que pasa por debaixo, e pola parte de arriba fixe outro corte de pala. Rodeou o incendio de cortes de pala e plantou fume todo ao redor dos cortes de pala. E ali morreu o incendio. Se eso se hubiera feito o primeiro día, nos ahorraríamos cantos cartos en medios aéreos que se mandaron ali día tras día, e con xente, con motobombas, e trae para cá, entendes? Ás veces nos empeñamos en apagar o que é aparente que é o lume que se ve, pero non estamos indo o